Benvidos. O impulso que se está a dar aos polígonos industriais na provincia co fin de facelos máis competitivos é o asunto co que hoxe abrimos este espazo informativo semanal. O resto de contidos vémolos no seguinte sumario. As persoas maiores de Castroverde disporán dunha residencia centro de día grazas ao investimento de máis de 1 millón de euros que aportará Suplusa. A vindeira semana licitaránse as obras para rematar o edificio, cuxa construción iniciou o Concello. Lugo dispón de nova depuradora de aguas residuais. A ministra de Medio Ambiente inaugurou esta semana as instalacións que dispoñen dun sistema de depuración biolóxica pioneiro en Galicia. En Monforte comezou a fase formativa do Pacto Provincial polo Emprego, co que a Diputación procura a inserción laboral de 576 desempregados da provincia. Sen abandonar Monforte tamén falaremoslle de outro plan para reducir o número de parados, o Lugo Emprega, que deu traballo a 30 persoas do municipio. No programa de hoxe, na compañía de Juan de Muxa, visitaremos Palas de Rei, Vilar de Donas e o Castelo de Pambre. Para pechar o noso espacio informativo semanal, o encontro Kilómetro Cero Surf Camp Deputación de Lugo, que reuniu a centos de persoas a pasada fin de semana na Mariña, pon hoxe o peche ao noso espacio informativo. A Deputación está a poñer en marcha mecanismos para facer máis competitivo o solo industrial dos 7 polígonos que nos últimos 3 anos está a impulsar o organismo provincial e que suman máis de 1.200.000 metros cadrados de superficie. Neste momento, o prezo do metro cadrado nos parques provinciais é un 67% máis barato que o das Gándaras, que xestiona en Lugo a Xunta de Galicia. O custo das parcelas en Paradela e Chantada rebaixarase aínda máis coas novas axudas concedidas polo Ministerio de Industria. Fronte aos 107 euros do metro cadrado no polígono das Gándaras, o prezo medio nos polígonos industriais da Deputación é de 35 euros, un custe competitivo que xa acadou resultados. 34 empresas desenvolverán nun prazo curto de tempo a súa actividade neles. Neste mandato, o organismo provincial impulsou 7 áreas industriais das que están rematadas as de Baleira, Friol, Ourol e Begonte e en construción as de Chantada e Castroverde, mentres que xa se iniciou a contratación das obras en Paradela. En todas elas, o prezo é moi inferior ao do polígono da Xunta no Concello de Lugo. E fronte a aqueles que consideran que o precio non é algo que favorezca a implantación da empresa, senón que responde simplemente a un proceso simplemente de costes de urbanización e, por tanto, de venta en función deses costes, eu quero reivindicar aquí o papel do importante que o suelo sea competitivo. Por tanto, baixo. Dentro da política industrial da Deputación, o presidente provincial anunciou que a subvención que vende conceder o Ministerio de Industria de 300.000 euros para os polígonos de Paradela e Chantada destinaránse ao abaratamento do solo e traducirase nunha reducción do 20% e do 10% respectivamente. Pero, ademais, desde 2010 a Deputación xa ofrece aos empresarios a posibilidade de pagar as parcelas nun prazo máximo de 5 anos. Se a unha empresa lle facilitamos que, en vez de pagar de inmediato, pague en 5 anos, estamos financiando a súa operación. E o que é máis importante, lle trasladamos a ese empresario que para nós esa empresa é moi importante. Lle decimos que nós esperamos 5 anos para que nos pague o coste da parcela. No caso do polígono das Gándaras, a solución para atraer empresas non pasa, segundo o presidente provincial, porque Xestur venda por baixo do prezo do custe da urbanización. Pero si hai unha responsabilidade da Xunta de Galicia para, a través dos mecanismos que pode haber en industria e en economía, favorezca indirectamente ese precio do metro cuadrado de suelo industrial. Por tanto, mecanismos hainos. O caso é que se queran utilizar os mismos mecanismos que está utilizando a Diputación. A marxe dos polígonos industriais xestionados directamente pola Deputación, o organismo provincial venderá a un prezo de 12 euros o metro cadrado a parcela que fará posible que a empresa Pacadar cree máis de 100 postos de traballo en Monforte. Castroverde contará cunha residencia e un centro de día para persoas maiores coa chegada da Deputación. A institución provincial, a través de Suplusa, aportará 1.200.000 euros para rematar a súa construción que xa iniciou o Concello con fondos do Plan E. Entre mentres, os técnicos de Suplusa ultiman os proxectos das instalacións de Trabada e Pol e seguen cos trámites para a construción dos centros de Meira, Río Torto, Guitiriz, Ribas de Sil, Sabiñao, Pedrafita e Navia de Suarna. O Concello de Castroverde investiu 330.000 euros que recibiu do Goberno Central na cimentación e estrutura da nova residencia e centro de día que vai rematar Suplusa. Agora o convenio da Diputación vai nos permitir acabar e rematar esa residencia que se contratará nun plazo de 1 mes ou 2 meses. É unha obra moi demandada, moi necesaria en todo o medio rural, pero en Castroverde tamén moi especial. E é unha obra que
que dá, bueno, tamén un impulso a todo, a nosa economía, pero tamén a cubrir as necesidades con ese centro de día e esa residencia da xente maior, sobre todo. Tras asinar o convenio que permitirá concluir a construción da residencia, o presidente da Deputación e o alcalde de Castroverde visitaron as obras. Que sea centro de día e residencia, as dúas cousas, porque hai xente que está sola, que vive sola e moi maior. O edificio, sito no casco urbán, poderá albergar unhas 40 persoas maiores do municipio. Pareceme ben por iso, porque eu vivo solo e gustaría meter unha plaza aí, asegurada. Os vellos de aquí non van ter que ir a desplazarse, van a estar aquí no seu pobo, que é o máis interesante. E van a seguir levando unha vida como sempre levaron. Por outra banda, a Deputación aportará ao Concello 33.000 euros para colaborar coa Asociación de Amigos do Patrimonio de Castroverde na mellora do camiño primitivo. A cidade de Lugo conta cunha auga de calidade para o seu consumo e agora, coa entrada en funcionamento da nova estación depuradora de augas residuais, tamén devolve ao río Miño unha auga respetuosa co contorno natural. A nova edar na que se investiron 44,5 millóns de euros foi inaugurada esta semana pola ministra de Medio Ambiente. A estación multiplica por máis de 7 a capacidade das antigas instalacións e conta cun avanzado sistema de depuración biolóxica que é único en Galicia. A nova planta está preparada para recibir 4.300 litros de augas residuais por segundo, fronte aos 600 da antiga edar, que ademais de non ter capacidade suficiente para tratar toda a auga da cidade, sufría importantes problemas estruturais, o que facía que se perdesen uns 60.000 litros ao día. A infraestructura, que acaba de entrar en funcionamento, conta con 6 decantadores circulares onde se realiza unha primeira separación de sólidos e se elimina ata o 60% da materia. Unha vez decantada, a auga pasa ao reactor biolóxico. El nuevo reactor biológico de la depuradora de Lugo permite depurar eliminar del agua residual esos nutrientes a través de los microorganismos, ¿no? Y es la principal singularidad. En otras plantas eso se consigue con adiciones químicas, lo que genera un mayor coste quizás y también un mayor gasto, sobre todo de reactivos químicos y una mayor producción de fango. Tamén conta cun dispositivo de eliminación de olores, secado de fangos e control automatizado. Que garantizan que no le causas ningún daño al medio de receptor, es decir, que se mantiene la vida piscícola. En el caso, por ejemplo, de los nutrientes, lo que garantizamos eliminándolos es que no se va a generar algas en el río. A nova edar que pode depurar a auga residual dunha poboación de 200.000 habitantes foi inaugurada esta semana. Caso a posta en marcha, péchase o ciclo da auga que tamén incluiu a nova potabilizadora e a renovación dos colectores. En total, o Ministerio de Medio Ambiente investiu 100 millóns de euros. Lugo tiene calidad en el agua, cantidad suficiente para aquello que es necesario. En primer lugar, para la ciudadana y los ciudadanos de esta ciudad entrañable. Y también para algo esencial y fundamental, el desarrollo sostenible que genera empleo, que genera oportunidades. A depuradora costou 44,5 millóns de euros, dos que o Ministerio de Medio Ambiente aportou o 85% e a Xunta de Galicia o 15% restante.